termómetro, clines, moita auga, a ver se me aguanta agora xa o directo porque estou un pouco podre. Así que xa vos pido disculpas se hoxe a miña voz non é todo agradable que puidese ser, vale? Pero é o que hai. Empezamos a acosar con preguntas aínda que non sexan as 10. Hoxe é un directo dun procedimento ou de dous procedementos que son as comisións de conciliación e as comisións de saúde. Entón as preguntas case mellor ao final ou bueno, a medida que vai explicando, se me facedes preguntas relacionadas co que este explicando, pois tamén as podo contestar, porque xa entendo que neste directo de comisións pois será como os anos anteriores e non haberá moita xente en directo, entendo, porque haberá un procedimento no que participa non moita xente, e ademais moita xente xa ve os vídeos que teño en YouTube sobre as comisións, que non cambiou nada o procedimento, entón xa o fan guiándose neses vídeos, pero bueno, me gusta facer sempre un do ano en curso porque sempre tes algunha cousa nova que contar, que queres que a xente se entere estas cousas, pero bueno, xa digo, prefiro as preguntas que me vai desfacendo a medida que vai explicando ou ao final, vale? E nada, creo que xa vou empezar directamente porque son, como dicía, dous procesos os que hai que explicar. Entón, canto antes empece, pois antes acabamos. A estrutura do directo vai ser máis ou menos a que fixen o último ano, só que vou cambiar a orde. Vou explicar primeiro as comisións de conciliación, que penso que vou acabar máis rápido. Explico as comisións de conciliación, despois a simulación de como se pide unha comisión de conciliación, despois explico as comisións de saúde, os tipos que hai, e despois fai unha simulación de cada un dos tipos de comisión que hai, vale? De saúde. Esa vai ser a estrutura do directo, vale? Entón, se vos parece, pois cambio xa de pantalla e xa directamente xa aparece aí o primeiro do que vos vou falar, que é do prazo, vale? Con respecto ao prazo, a ver, vou saltar aquí un pouco para outro sitio un momento, porque o prazo, se ides á miña página web, non é que eu non saiba o prazo, vale? Pero para dicirvos un sitio onde están todos os prazos, incluído o das comisións, se ides á miña página web, profesoradogalicia.com, aquí abaixo, en prazos abertos, sempre tedes absolutamente, ou intento que estean absolutamente todos os prazos que hai vixentes, vale? E que están en prazo para o profesorado. Como é algo que o fago tamén para min, vale, pero fago públicamente para que todo o mundo poida ver, pois o que vos recomendo é, se queredes saber ata cando é un prazo, cando vai comezar, incluso hai a posibilidade de incluirte de poñer un aviso, por exemplo, se estás pendiente das reclamacións das listas que empeza mañá, pois poste aquí un aviso xa che vai chegar un correo electrónico, vale, co prazo. Pero bueno, o prazo das comisións, que é o que nos interesa a día de hoxe, tedelo aquí abaixo, as comisións de conciliación e as comisións de saúde, o prazo é ata 8 de maio, vale? Con respecto a este prazo das comisións de conciliación e de saúde, que é o mesmo para as dúas, é moi habitual que preguntedes cando sae o prazo para pedir a comisión. É sempre o mesmo, é dicir, o prazo é sempre o mesmo, sempre comeza ao día seguinte de que se publica no DOGA a resolución definitiva do CXT, e sempre son 10 días hábiles, vale? É certo que ás veces o CXT sae máis tarde, sae máis cedo, pero ten en conta que sempre, ata que se publique no DOGA o CXT, nunca vai empezar o prazo, vale? E xa digo, isto é tanto para as de saúde como as de conciliación, vale? Outra cousa que vos quero comentar tamén é que as comisións de conciliación, a parte deste prazo, van ter outro, vale, que é para o persoal que aproba as oposicións, todo o persoal que superedes o proceso ou que supere o proceso selectivo, ides poder pedir só comisións de conciliación, vale? Non é posible pedir comisións de saúde se aprobas as oposicións, só se poden pedir comisións de conciliación. O prazo é 2 días hábiles desde que se publiquen as persoas que aproban no tribunal, desde que o tribunal o faga público, vale? Na página web de oposicións. E xa digo, aínda que nas comisións de saúde hai outro prazo do que xa falarei máis adiante,
pero digamos que non é un prazo no que vai poder participar todo o mundo, como sería este, no que todo o mundo que aproba as oposicións, pois sí que pode pedir unha comisión de conciliación, vale? Iso te deu en conta tamén. Máis cousas, a páxina web de participación tanto para o CADP, tanto para as comisións de conciliación como para as comisións de saúde é a mesma, vale? É a páxina web do CADP. Isto sempre trae moito lío, sempre vos crea moita confusión, o de que a páxina web de participación seña o CADP, sobre todo porque hai moita xente que pensa que está participando no CADP ao pedir a comisión, pero non participas no CADP, é dicir, o CADP ten un prazo que sempre é a finais de xuño, máis ou menos, e as comisións teñen un prazo que é agora. Aínda que participes nos dous procedementos, tanto nas comisións como no CADP, na páxina web do CADP, iso é o que lía a xente, vale? Son dous procesos distintos. Hai moita xente, por exemplo, a xente que tes destino definitivo, a maioría xa non participades no CADP, vale? Aínda que agora solicitades unha comisión e despois saiades adxudicado na adxudicación provisional do CADP, vale? Pero realmente no prazo de xuño non ides participar os que xa tedes destino definitivo, vale? A non ser que xades, pois, como a min do Corpo de Escola de Idiomas, conservatorios, etc., que si podedes participar no CADP, aínda que teñades destino definitivo, vale? Pero, bueno, o importante que é o que quería dicir con isto é que a páxina web de participación é a mesma na que pedides o CADP en xuño, pero que non pensedes que estedes participando agora no CADP, vale? Agora estás participando na comisión, pero na páxina web do CADP. Vale, ben, máis cousas. Os tipos das comisións de conciliación, bueno, tedelos aí. Hai tipo 1, tipo 2 e tipo 3 en función do número de fillo que teñades. Se tedes tipo 1, pois é se tes un fillo menor de 4 anos, ou menor de 8 se estamos falando de núcleos familiares compostos por unha soa persoa proxenitora. De tipo 2 hai que ter 2 fillos ou fillas menores de 6 anos, ou de 10 no caso de núcleos familiares dun proxenitor. Tamén sería tipo 2 pois se tes un fillo menor de 6 anos e ten recoñecido unha discapacidade igual ou superior ao 33%. E despois, por último, a tipo 3, 3 ou máis fillos ou fillas menores de 12 anos, ou de 16 se falamos de núcleos dun único proxenitor. E despois tamén sería tipo 3 se hai 2 fillos menores de 12 anos e un deles ten recoñecida unha discapacidade igual ou superior ao 33%, vale? Aquí hai que falar tamén, creo que o incluín aquí na seguinte imaxe, que a idade dos fillos e fillas tense en conta sempre a 31 de decembro do ano anterior. É dicir, o que tedes que pensar, que isto tamén é unha pregunta que facedes moito, vale? Preguntades moi habitualmente se, Pablo, se o meu cativo ten X idade a día de hoxe, podo pedir a comisión? Bueno, pois depende, porque o que tens que mirar é a idade que tiña a 31 de decembro do 2025, sempre é do ano anterior, vale? Entón, se a 31 de decembro do 2025, por exemplo, se só tes un e tiña menos de 4, pois podes pedila. É dicir, isto significa ter 3 a 31 de decembro. Se tes 2 menores de 6 e os dous tiñan menos de 6 a 31 de decembro de 2025, pois podes pedir a tipo 2. E se tes un que pasa do 6 a 31 de decembro do ano pasado e un que ten un ano, pois vas poder pedir a tipo 1, ainda que non podes pedir a tipo 2. Vale? Isto é así de sinxelo, vale? Non ten ninguna complicación, é ler isto, podedes facer unha captura se en algún momento tedes unha dúbida e te deixa os prazos, os tipos de comisións que hai, vale? Outra cousa tamén curiosa, ou non sei como dicilo, é que hai moita xente tamén que isto non o sabe, vale? Que se pode pedir comisión se estás ou estades embarazados e embarazadas, vale? Por exemplo, se tes un embarazo, imaginadvos que eu fose ter un cativo en novembro deste ano, pois entón podría pedir a comisión, porque aínda que non naceu ainda o cativo, sí que vai nacer antes do 31 de marzo, ou do mes de marzo, do 31 de marzo, non, antes do mes de marzo do ano seguinte, que sería, aquí estaríamos falando do ano 2027, vale? Entón, tedo en conta, vale? Porque hai moita xente que isto non o sabe ou que se sorprende despois cando se entera un ano despois, cando igual xa podía ter pedido o ano anterior e non a pideu porque estaban ainda embarazados, vale? Isto pasa moi frecuentemente, así que se vedes por aí no vosso centro algunha docente que este agora mesmo embarazada, comentado yo da comisión, non vai ser que pense que non pode pedila cando sí que a pode, vale? Sempre que sexa, xa digo,
o parto anterior a marzo do ano seguinte, pódese pedir a comisión, vale? Máis cousiñas deste tipo de comisións. Bueno, a documentación aquí é moi sinxela comparada cas de saúde que veredes despois, vale? Aquí normalmente, se estamos falando de alguén que vai a ser pai ou nai antes de marzo do ano seguinte, vale? Aí hai que achegar un informe ou un certificado de data probable de parto, vale? Iso, ata onde eu sei, creo que o fai a matrona e supoño que o xinecólogo tamén, pero bueno, a matrona eu sei que o fai, polo menos, vale? Despois tamén hai que achegar, lóxicamente, o libro de familia ou o certificado de nacemento, e despois, nalgún caso, dependendo do caso, pois vai haber que entregar o certificado de custodia compartida, resolución de adopción ou acollemento se fose o caso, de discapacidade se fose o caso, etc, vale? Pero a maioría das persoas ou entregades o certificado de nacemento ou o libro de familia ou o informe de data probable de parto se estades no caso dun embarazo con anterioridade que vai dar a luz a persoa antes de marzo do ano seguinte, vale? Entón, pois, voume centrar un pouco máis niso porque é o habitual, vale? Máis cousiñas. O dos 20 km. Isto tamén dá moito que entender e que falar. Moitas persoas liadesvos co dos 20 km é o que veremos a continuación seguramente, dentro de pouco, dos 60 km. 60 km no caso das comisións de conciliación. Pero bueno, do 60 falo despois. Agora vou falar dos 20. A ver, agora nas comisións, cando facedes as peticións, se queredes, podedes facer peticións a todo Galicia, vale? Non hai un límite, vale? Pero o lóxico é que fagades as peticións simplemente nun radio de kilómetros que vos consideredes que vos permite conciliar, neste caso, vale? Entón, se ti consideras que o teu radio ideal de conciliación son 100 km, que non queres viaxar máis de 100 km, pois entón, se queres facer peticións a centros que estean a máis de 20 km do teu enderezo, que saibas que tes que priorizar todos os que estean no radio de 20. Vale? É dicir, se eu son de Lugo e quero pedir centros ata Coruña e pido centros de Coruña, teño que ter moi claro que primeiro, nas miñas peticións, teñen que ir todos os centros que estean no radio de 20 km do meu enderezo. Vale? Enderezo que, por certo, vos consultan automáticamente o padrón. Vale? Disto xa falaremos máis adiante tamén. Hai uns anos, isto que acabo de dicir acabaría aquí, non explicaría absolutamente nada máis, aparte de que dentro, tamén diría seguramente, dentro dos 20 km non tes por que ordenar por orde o que che quede a 1, a 2, a 5, a 10, non, podes poñer dentro dos 20 km, eu podo poñer, por exemplo, primeiro Rábade, que estará a 15, e despois os centros de Lugo que estarán pois a 1 km, a 500 metros ou o que sexa, vale? Iso pode facer sin ningún problema, vale? E xa digo, se fose hai un par de anos acabaría aquí a explicación, vale? Pero a día de hoxe se vedes os vídeos que publico habitualmente en Instagram, seguramente que sexades conscientes de que a Consellería últimamente está espléndida completamente. De feito, apóstovos a que hoxe durante o directo, cando entre nas comisións, aínda habemos de ver algo que nos faga dicir que espléndida está a Consellería. Seguro, xa veredes. Vale, entón, tendo en conta iso, a día de hoxe teño que explicarvos que duns anos para aquí a Consellería está se volvendo moi exquisita no sentido de que se ti na comisión, de que, imagínate que ti tes destino infinitivo, vale? E vas pedir unha comisión. Se xa eras consciente de que ias pedir esa comisión cando estabas participando no CXT, ti no CXT tiñas xa que poñer todos os centros do radio de 20, porque senón despois cando vais pedir a comisión, pasou estes últimos anos, se non pos todos os centros do radio de 20 e fixaches peticións a centros que esteas máis lonxe, poden xa denegar porque non estás facendo constar no CXT a túa intención de conciliar, porque o lóxico sería, según eles, que se na comisión vas pedir todos os centros do radio de 20, que no CXT tamén os pediras e que non te saltaras ningún. Vale? Isto está xerando bastantes problemas nestes últimos anos. Eu coñezo tanto xente que me di como que non tuvo problema, como outra que me di, hostia, pois a min denegaron ou non me deron por iso. Vale? Entón,
tede cuidado se no CXT non pedistes, se estás obrigados a participar no CXT e non pedistes correctamente, tede cuidado co que ides pedir na comisión despois, vale? Deixo aí porque tampouco quero liarvos máis do que tal, pero teño que dicilo porque estes anos está pasando iso e antes non pasaba, vale? Antes eran máis flexibles neste aspecto. Vale, despois, dentro deses 20 km nos que estades obrigados a poñer todos os centros, se facedes peticións a máis de 20, porque non o dixen, pero se facedes peticións só no radio de 20, como se só queredes poñer un centro. Vale, por exemplo, se eu quero pedir só centros de Lugo, podo pedir 2 ou 3, mentre non pida a máis de 20 km, non estou obrigado a pedilos todos, vale? E aparte diso, no radio de 20 hai certos centros que non estamos obrigados a pedir, vale, como poden ser a SEPAPU, os centros ordinarios que imparten enseñanzas de adultos e centros de xornada partida, vale? Sobre os centros de xornada partida xa vos digo que estes días na miña página web, cando teña un pouco de tempo, que últimamente me escasea, pero cando teña un pouco de tempo, teño todas as medias xornadas de Lugo actualizadas, os centros de medias xornadas actualizados da provincia de Lugo, entón actualizarei tamén a aplicación que vos ensinarei despois, que vos vou recomendar usar para que faigades as peticións, vale? Porque aí vai aparecer a información sobre se é un centro de xornada partida, única, etc, vale? Entón, tede en conta que dentro de uns días os centros da provincia de Lugo estarán actualizados a día de hoxe, vale? Porque é bastante difícil ter iso actualizado, pero bueno, teño un documento que me pasaron das xornadas en Lugo, entón actualizarei, vale? Máis cousas. Bueno, participar no concurso de traslado xa dixen algo, vale, que é requisito se vas pedir despois unha comisión, se tes destino definitivo, lóxicamente, e tes que ter solicitadas as localidades ou localidades que despois vas pedir na comisión, vale? Isto xa o expliquei. É certo que hai ocasións nas que ti participas na comisión e non participaches no CXT, pero pode haber un motivo. Vale, se estades nese caso, que saibades que podedes pedila se tedes un motivo, vale? Imaginadevos que queredes pedir, vou non explicar máis ben que as comisións de saúde que me é máis doado, vale? Imagínate que ti non participas no CXT porque naquele momento non tes nada que che faiga querer acercarte ao enderezo, por exemplo, da túa familia, dos teus pais, vale? Pero que unha vez que pechou o prazo do CXT, pois teu pai ou tua nai ocorreulle algo que che daría dereito a pedir ou que necesitas pedir unha comisión de saúde, vale? Entón que saibades que nese caso, ainda que non participas no CXT, ti poderías argumentar que non participaches no CXT porque naquele momento non tiñas intención de pedir unha comisión, vale? Todo este tipo de cuestións, facendo un escrito e acompañando na comisión, normalmente non hai problema, vale? Di aí Rosalía que se non pedín un centro que está no radio de 20 no CXT porque non sabía que tiña módulos nos que a miña especialidade ten atribución docente, ao pedir agora a Concilia podo metelo antes de meter os centros que están a máis de 20. A ver, é que coa trangallada que están facendo agora, por un lado, tería que dicirche, se faz peticións a máis de 20, tens que priorizar todos os do radio de 20. Pero ti no CXT saltáchete un dese radio de 20, entón non deberías poñelo, vale? De todas maneiras, eu que che recomendo é que os poñas todos, vale? Eu sería o que faría eu, non cho digo nin porque che vai ir mellor ou peor, digo cho porque eu se estou nesa situación, estou pedindo unha comisión, a orde da comisión o que me di é que eu debo pedir todos os do radio de 20, entón eu pido todos os radio de 20. Se non o pedí no CXT, me excluen por iso despois na provisional, que non creo, vale, pero se pasase, eu argumentaría o que ti acabas de dicir, vale? Eu faría iso. Máis cousas. Vale, como vos dicía antes tamén, hai moito lío ás veces con isto dos 60 km, vale? O dos 20 km de antes e o dos 60 km que vou explicar agora non quere dicir que non poidades facer peticións nin a máis de 20 nin a máis de 60 na comisión. Podedes facelas, acabo de explicarlo antes, vale? Que é isto dos 60 km? Pois que se ti tes o destino definitivo a menos de 60 km, non podes pedir a comisión, excepto que esteas nun centro dos que aparecen aí, vale? Como se mide esta distancia? Por Google Maps, vale? Tede en conta, eu contovos algún caso que vivín eu, vale, en primeira persoa, axudando a xente a facer as comisións, vale, veu un día unha rapaza
que me dicía, mira, eu teño un problema, porque se vou por unha estrada ao meu cole está a 58 km, pero se vou por outra, non, era máis exagerado, eu creo que era, se vou por unha estrada está a 52 km, poñedille, e se vou por outra está a 65. Problema, que esta rapaza ia pola de 65, porque a de 50 e pico tiña unhas curvas que aquilo metía medo, vale? E ademais parece ser que a estrada estaba en bastante mal estado. Entón que fixemos? Pois un escrito argumentando pois que había dúas estradas para ir e que ela ia na que se sentía máis cómoda e na que estaba mellor a estrada e na que pois había menos curvas, vale? Fixemos un escrito mellor explicado do que acabo de facer aquí agora, vale? Pero que saibades que se tedes algún caso así similar, pois que podedes afalo desta maneira, vale? Facedes un escrito, explicádelo, e normalmente para estas cousas non hai problema. Aquí tamén, se estades afiliadas a algún sindicato, os sindicatos fan seguimento das comisións, vale? A afiliados e afiliadas. Entón, se estás nun caso así concreto, é mellor que lle solicitedes o seguimento, vale? Preguntan aí se os 60 km son para Concilia. Efectivamente son para Concilia porque é o que estou explicando, vale? Xa o dixen ao principio. Primeiro vou explicar as concilias, vou facer a simulación na web do CADP das concilias, despois volvo a explicar as de saúde, e se a voz me permite acabarei simulando unha participación nunha comisión de saúde, vale? Tanto de familiar como de propia. E di Marta, son funcionaria en prácticas e no CXT non me deron nada. Teño un bebé de 2 meses, solicito agora conciliar, pois participo no CADP, correcto. Teño que ter en conta iso dos 20 km no CADP? No, porque ti pensa que no CADP, isto xa é unha cousa que vou adiantar moi importante, vale? Para todo o mundo. Ti no CADP vas estar obrigada a ordenar as provincias, vale? Porque tenche que dar destinos, e ou sí. Aquí nas comisións non estades obrigados e obrigadas a ordenar as provincias, e de feito o mellor é que non os ordenedes, porque senón estades pedindo todos os centros e localidades da provincia que indicades, vale? Se estás nas listas de institución e ao pedir a concilia reduces os coles e finalmente non te chaman en todo o ano, porque non están disponibles a institución cando te chaman, pero tendo que seguir como exclusividade para o ano seguinte. A ver, Miyagi Pix, ou como sexa o teu nome, estás mesturando unha cousa que lle pasa a moita xente, vale? Ti estás pensando que porque reduzas coles agora na conciliación, na petición de conciliación ou despois no CADP, que non te van chamar ou citar a través da aplicación porque digamos que o que pides agora vai a misa, e non é así. É dicir, a zona, concellos, provincias, etc., nas que queres que che realicen convocatorias a través da aplicación, iso é outro procedimento distinto que non ten que ver cas comisións nin co CADP. É dicir, para que che quede claro, o que pides na comisión e o que pides no CADP non vai ser porque te chamen para as sustitucións. De feito, se pides no CADP e pides na comisión e non faz nada máis, van de chamar, van de citar a través da aplicación para toda Galicia. Vale? máis cousas. E agora que estamos falando de sustitutos, que preguntaba aí Miyagi Pix ou non sei que, pois é importante tamén que che concedan unha comisión, vale? Porque fixadevos que aquí pedides a comisión, despois sae se vola conceden ou non, e despois sae a adxudicación de se vola dan ou non, vale? Entón, que che concedan a comisión non implica que despois vais a obter destino en comisión, vale? Que che concedan a comisión, o que che dá dereito é participar no CADP, e aí xa veremos se che aplica ou non a comisión, vale? Cando se aplica no caso de todo o mundo? Primeiro, o requisito fundamental que haxa vacante nas prazas que ti pides, vale? Porque se pos só 2 centros na comisión e non hai vacante neses 2 centros, pois non che van dar, porque non hai, vale? E no caso que é o máis complexo de interinos, interinas, sustitutos, sustitutas, a vos só vos van conceder unha comisión sempre, vou non dicir despacio, sempre cando haxa tantas adxudicacións ao voso colectivo de interinos e sustitutos como postos teñades na lista. É dicir, se ti estás na lista de lingua inglesa, dame igual de primaria que de secundaria, e és
contando interinos, sustitutos, porque en secundaria hai interinos e sustitutos, en primaria só hai interinos, vale? Contando toda a xente que teñas diante na lista, imagínate que esa persoa 120. Vale, pois se ti esa persoa 120, para que a ti che axudican a comisión, ten que haber 120 axudicacións no CADP a interinos e sustitutos. Vale? Ainda que salten xente, pero ten que haber 120. Tens que coller o CADP e contar 120. Vale? Aquí iba a dicir unha cousa, pero acabase de me dir o santo ceo. Despois seguro que se me volve. Vale? Entón, ten en conta iso, vale? Porque é bastante importante, hai moita xente que non o ten en conta. E xa sei o que iba a dicir que non se me olvidou ao final. É unha pregunta moi mítica tamén, o de que Pablo, pero eu son interina e son a interina 200 na lista e no CADP sempre axudican sobre 150, nunca máis. Ten sentido que a pida? Sí, ten sentido que a pides porque nunca sabemos o que pode pasar no CADP, vale? De feito, vamos falar de secundaria. Igual que falei no seu momento, cando fixen o directo destas comisións, cando falei de primaria, cando iban reducir a primaria. Eu dixera, isto é un aviso, Eu dixera no directo das comisións, cando se iba a reducir o horario en primaria de 25 a 23 horas, eu dixen, sustitutas, pedida a comisión porque non sabemos o que vai facer a Consellería. Se a Consellería fai unha dotación de profesorado acorde ao que se necesitaría para baixar de 25 a 23 horas, pois van ter que chamar a moita máis xente. Vale? Que pasou en primaria ao final? Pois que a reducción de horario non veu acompañada do que debería vir, que é de dotación de máis docentes. Vale? Entón, ao final, pois, os sustitutos que estaban moi abaixo, pois non lle deron. Que pasa agora? Pois que se anuncia o mesmo, que se reduce o horario lectivo en secundaria. E digo o mesmo doutra vez. Sustitutos e sustitutas, pedide a comisión porque non sabemos se a Consellería vai dotar de máis profesorado. Pero o normal sería que se reduce o horario, faiga falta máis profesorado. Porque expliquei no Instagram hoxe, se reducimos o horario e non aumentamos profesorado, iso é un auténtico conto de tontos, vale? Porque o que vai facer é que o profesorado ande ca lingua de fora como están andando agora os de primaria, vale? Entón, xa digo, eu non sei o que vai pasar, ojalá haxa máis profesorado, se hai máis profesorado, a día de hoxe vai ser no CADP, e iso beneficiaría a sustitutos e sustitutas que pidan comisións, vale? Máis cousas. Iria, sí. Diso xa falei, vale? Non sei a que requisito te estás referindo exactamente, pero o das peticións non estás obrigada no Radio 20, por exemplo, a pedir IES ordinarios con horario de adultos, vale? Eso xa o expliquei antes. Vale, outra cousa importante que tedes que ter en conta se pides unha comisión de conciliación, se vola axudican no CADP, vale, non se vola conceden, se vola axudican despois no CADP, vale, se aparecedes adxudicado na esquerda en modalidade vos aparece comisión de conciliación, aí olvidades vos de permutar xa, vale? Tido en conta tamén na miña página web, profesoradolicia.com, tedes aí unha maravillosa bolsa de permutas que xa sei que vos gusta moito, vale? Pois aí está na página web para que disfrutades dela. E despois isto da dobre instancia, que creo que é o último que vos vou explicar antes de pasar á página web do CADP para explicarvos como se piden as comisións de conciliación. Isto da dobre instancia, fixadevos que antes falei do persoal que participa no CXT que ten que pedir a comisión, que é requisito que participe no CXT, vale? Pois esas persoas non fan dobre instancia, porque simplemente participaron no CXT porque teñen destino ou porque lle lo deron e agora piden a comisión e xa está, non teñen que participar no CADP. En cambio, os provisionais, que alguén que preguntades por iso xa o expliquei, ou xo dicía ela mesma, os provisionais, interinos e sustitutos sí que tedes que facer dobre instancia porque participades agora na comisión e despois tedes que facer o CADP en xuño, vale? Vale, creo que con isto xa podo pasar directamente á página web do CADP e explicarvos como se solicita unha comisión de conciliación, vale? Bueno, a página de participación xa expliquei ao principio, é edu.xunta.gal/CADP, é esta que estades vendo aquí, que vou agrandar así, para que vexades ben, vale? Aquí vedes que xa vos aparece o prazo, que xa vos dixen tamén que podes consultar na miña página web no calendario docente.
E para registrarvos pulsades neste botonciño verde, vale? Aquí estes anexos que hai aquí son simplemente os códigos de centro, pero vou explicar unha maneira moito máis sinxela de facer as peticións, vale? Que ir copiando aí do Excel. Identificadesvos co que queirades, chave 365, certificado digital. Eu sempre recomendo coa chave 365, pero vos co que queirades podes entrar, vale? E agora vedes que no menú, pois aquí temos xa varios apartadiños, vale? Antes de explicarvos cada un, vexo aí que pregunta Geligopi, joder, como vos pasades cos nomes, Se te axudican unha praza por comisión no CADP ou incluso sin comisión, podes renunciar. A ver, a comisión vas poder renunciar, vale? O CADP depende. Se és interino sustituto, sí. Se és provisional, non. Vale. Cando se pode renunciar? Se non queres participar xa no CADP, do 15 ao 31 de maio xa podes. Ou, cando saia a provisional, aí podes renunciar á comisión ou ao CADP. Se és interino sustituto. Se és provisional, poderás renunciar á comisión. O CADP un provisional non, porque está obrigado a ter destino. Cando me preguntades, se me poñedes aí máis datos, é máis fácil, porque senón teño que contestar así para todo o mundo, pero se me puxeras eu son interino ou eu son provisional, era máis fácil, vale? Sobre todo, normalmente non digo isto, pero hoxe que estou ca voz que me está jodendo, que me está chegando isto, pois canto máis específicos sexades, hoxe agradezo polo, vale? Vale, estas novas seccións que hai de anexo xa vos dixen que son os códigos do CADP, vale? Non me vou parar porque vos vou explicar unha maneira moito máis guai de pedir. Solicitudes é onde tedes que empezar a solicitude. Aquí vedes que eu xa teño dúas, pero é porque estive probando aquí hai un cachiño antes do directo se todo estaba como a sempre. Aquí as instancias que presentastes, que nada, é o buzón de informes, que iso vai ser útil nas comisións de saúde, nas de conciliación que eu recorde non. E bueno, aquí nada, non fai falta que pides perdón Geligopi, era simplemente medio en broma. E di profe de lengua que entendo que hai que pedir todos os centros ata 20 km e depois podes engadir os que consideres. Si, se faz peticións a máis de 20, tens que priorizar todos os radios os do radio de 20, tendo en conta que se tes destino definitivo tiveches que participar no CXT e polo tanto todo o que pides na comisión tes o que ter pedido no CXT. Bueno, aquí seleccionades ao voso corpo de participación, o meu é Escola de Idiomas, xa se me cubre directamente a especialidade e só teño que seleccionar o que vou pedir agora, vale? Eu vou facer unha de tipo 1, pero que saibades que a tipo 2 e tipo 3 vai ser exactamente igual que o que ides ver agora, só que tedes que, se tedes 2 fillos, pois tipo 2, e se tedes 3, pois tipo 3, e poñer máis datos, vale? Pero o que ides poñer vai ser o mesmo. Entón eu vou dar a tipo 1, como se eu fose ter un fillo máis en novembro deste ano, vou facer que vou ter un fillo en novembro deste ano, veña, entón pido unha tipo 1. Porque o outro xa ten 8, entón sería tipo 1, vale? Porque lembrade, se pode pedir con embarazo a termo ata marzo do ano que ven, vale? Entón, como eu vou dar a luz, ou a miña parella daría a luz supostamente en novembro, pois pido tipo 1, vale? Colectivo e comunidade xa se me encheu só, entón nada. Iniciamos a solicitude. Aquí aparecen os vosos datos persoais, vale? Estes datos persoais, se os queredes cambiar, se vedes algo mal, aquí podedes cambialos, vale? Simplemente vos vai levar a datos persoais, identificadesvos, e se tes, por exemplo, malo enderezo ou algo que vexades aí, aquí dedes poder cambialo, vale? Cando cambiades, actualizades a páxina, dades F5 e xa vos vai aparecer aquí cambiado. Ou se tes que cambiar algo, que como a maioría da xente non vai cambiar nada, pois vou pasar rapidamente, vale? Despois van a aparecer os vosos datos profesionais, vale? Aquí incluso estades a tempo de cambiar o tipo de comisión, vale? Non vos asustedes tamén se na vosa participación, vale? Eu, porque teño isto moi amplo, pero se o reduzo, vedes que me cambian as cousas de sitio. Vale, agora isto aparece má dereita, en vez de aparecerme aquí abaixo como aparecía antes, vale? Isto é simplemente por cumplir para que vexades mellor, vale? Pero vai vos aparecer o mesmo, ainda que sexa no outro lado da páxina. Despois, aquí ainda xa digo, podes cambiar o tipo, se vos confundistes, podes aquí poñer agora tipo 2 ou tipo 3, vale? Eu sigo co tipo 1. En dereitos preferentes, aquí naide vai ter que poñer nada, así como salto. Isto de datos por relación, se sodes interinos ou sustitutos, se non me equivoco, penso que non vos vai aparecer, pero tampouco ten a maior importancia, vale? E isto de antigüidade no corpo, pois a maioría da xente, se non tes praza, pois tampouco vos aparecerá, nin a antigüidade no centro, vale?
Isto xa vos vai aparecer a todo o mundo, as habilitacións que tedes para o concurso, se tedes habilitacións de idioma para facer peticións bilingües, aparecería vos aquí. E despois aquí a petición, vale? Que normalmente isto eu se o abrides por primeira vez, o lógico é que apareza así, que selecciones a especialidade, entón seleccionades a vosa especialidade e xa está, vale? As afíns. Mira, profe de lengua, entendo que participaches no CXT o ano anterior, que che deron, e que este non puidache participar, vale? Entón, se este non participache, o requisito de facer as peticións que estean no CXT e todo, non o tes, porque non podías participar no CXT, se che deron a definitiva ano pasado, vale? Pero, se non cha deron e podías participar, que saibas que era requisito que participaras no CXT, a non ser, como dicía antes na explicación do principio, que teñas algún motivo polo que non participaras, vale? Que na Comisión de Saúde podía ser, por exemplo, o motivo pois que o familiar enfermou despois do prazo do CXT, vale? Eso terías que chegar un escrito para aclaralo. Mirade, nas comisións, tanto nas de saúde como nas de conciliación, o das afíns, isto vai depender un pouco de vos, vale? Vos aquí podedes poñer o que vos dé a gana de afíns, xa o sabedes, vale? Non hai requisito de formación, nin nada, o que vos queirades. É dicir, se eu quero poñer latín, poño, vale? Eu o único que digo aquí sempre é que pensedes se vos interesa poñer afíns, vale? Porque supostamente estades pedindo unha conciliación para pasar máis tempo co vosso fillo ou filla, agora estamos nas de conciliación, vale? Por iso falo diso. Nas de saúde diré algo parecido. Entón, o lógico sería, ou pedir afíns implica pois igual ter que preparar máis as materias porque non as dominas, etcétera, etcétera, vale? Entón, é certo que poñendo afíns podes ter posibilidades de acabar máis cerca? Sí, conto vos o meu caso. Eu cando pedín a primeira vez comisión, acabei en Viveiro por non poñer afíns, porque dixen, paso de poñer afíns, se puxera afíns, acabaría en Sarria, vale? Aínda así, preferiría afíns en Sarria ou sen afíns en Viveiro? Pois non o sei, porque non estuve con afíns en Sarria, pero igual estaría máis cómodo en Viveiro, aínda que fose máis lonxe, que en Sarria tendo que preparar afíns. Podría ser, non o sei. Sendo sustituto estando en varias listas cambia algo? Salen aí varias especialidades, pois que podes pedir a comisión por cada especialidade que queiras. Por todas, por unha, por varias. Antes pareceume escoitar que dixeches, eu digo tantas cousas, que mirarían o noso padrón, sí, de consulta automática, valo ver agora cando avance un pouco máis nesto. O que miran é o enderezo de que te... Non, estamos falando das comisións de conciliación, vale, María Armesto. Nas comisións de conciliación autorizas que che consulten o padrón. E iso é o que miran, o padrón, vale, onde estés empadronada. Despois vámoslo ver un pouco máis para diante. Son sustituto, a miña mãe ten un 65, vive na mesma cidade, pero non convivimos e necesita axuda diaria, pero pode vivir só, crees que me darán conciliación? Mira, isto vou non explicar, meiga, cando chega as comisións de saúde, vale, agora estou cas de conciliación. Teño a voz así irregular, entón prefiro explicarlo cando chegue, vale? Porque senón vou non ter que repetir despois. Vale, entón xa digo, dos afíns a vosa elección. Eu igual non os poñería, pero a vosa elección, vale? O que sí, aquí a vos, a moitos de vos, moitos e moitas, vai vos aparecer provincias, vale? A min vedes que xa nin me aparece. Os que vos apareza provincias, moito coidadiño, porque se marcades as provincias, estades pedindo todos os centros e localidades da provincia que marquedes. Así que, lóxicamente, o mellor é, se estades pedindo unha comisión, non marcar as provincias e facer as peticións a onde queirades conciliar, vale? Dito isto, dades a agardar e pasades a peticións, vale? Que cojones? Xa vos dixen eu ao principio de directo que seguramente íbamos ver algo neste directo que nos dese para falar da Consellería. E fixadevos que estou aquí nas peticións da Comisión de Saúde do curso 25-26 e aquí apareceme información sobre a apertura do prazo para formular solicitudes de participación no concurso de adxudicación de destinos provisionais 24-25 do 21 de xuño ao 11 de xullo. Bueno, eu sei que ven os meus directos, así que os vídeos de Instagram polo menos, así que se vedes este directo, señores da Consellería, pois por favor borren isto, porque non pinta nada aí, eu non sei. Bueno,
Para facer as peticións, eu vedes que teño unha, vale? Se quixerades, por exemplo, eliminala, simplemente sería aquí pulsar en debe eliminarse, dades a aplicar e xa desapareceu. Guardades, así estaría en branco como ides ter seguramente a maioría de vos, a non ser que participara xa outro ano e vos recupere as peticións, vale? Que vos recomendeu para facer as peticións? Mirade, ides á miña página web profesoragalicia.com. Agora ides aquí na portada a Colemaps, vale? Colemaps é unha aplicación que vos permite copiar os códigos dun xeito sinxelo e ademais ordenar en función do vosso enderezo, vale? Para indicarle á aplicación o voso enderezo, pulsades aquí e buscadesvos pois onde vivides, vale? Eu vou buscar aquí, eu vivo en Lugo, vivo por aquí pola Ronda de Fingoi, aquí está onde vivo eu, vale? Eu vivo aí. Entón pecho o mapa e vedes que xa me cambiou a orde dos centros, vale? Este é o que me queda máis cerca, despois este, despois este, despois este, despois este, vale? Está ben, vale? Como me parece a min está ben. Que quero pedir ao CIF as Mercedes? Pois copio o código do centro, que sería o da esquerda, o de localidade o da dereita, vale? Entón, copio o código, faigo clic, xa está copiado. Volvo ao CDP, control V, ou botón dereito pegar, como prefirades. Corpo de participación escolledes, especialidade escolledes a vosa. Linguas eu non teño, se vos queredes facer peticións bilingües xa sabedes que hai que duplicalas, vale? As peticións que xa facedes con afín non tedes que duplicalas, as peticións que faigades con itinerancia non tedes que duplicalas aquí, vale? Só as bilingües. Eu vou non deixar así, non quero nin afín, nin quero itinerante, nin teño lingua porque son moi burro e non se me dan ben. Só se me dá ben o galego, creo. Entón pulso aquí, engadir ao final da lista e aplico, vale? Vedes que aquí aparece pendente de revisar. Para que me apareza o centro que realmente estou pedindo, doulle a agardar. Lembrade que era as Mercedes, o CIF. Entón doulle para baixo, marco agora e xa vedes que estou pedindo os CIF, vale? E así é como se fan as peticións, eu creo que dun xeito bastante sinxelo e guai, porque esta aplicación vos ordea todo, vale? E aquí xa ides ter o do radio de 20, vale? Fixadevos que xa vos vai poñendo a distancia, pero bueno, se queredes tamén comprobalo por Google Maps, porque isto non está feito con Google Maps, de feito está feito co que vedes aquí abaixo, vale? Entón pode ser que as distancias varíen, pero bueno, máis ou menos para facer as peticións eu penso que vale bastante ben, vale? De feito, ano pasado creo que o saquei isto no CADP e a xente usou no CADP e funcionou ben. Xa digo, vou actualizalo agora cas medias xornadas da provincia de Lugo, vou nos poñer todas como están a día de hoxe, vale? Pero de momento ainda non o fixen que non saquei tempo. Vale, dadelle a agardar de cada pouco para non perder as peticións, vale? Sobre todo se facedes moitas. E cando acabedes de pedir, pois ides a datos alegados, vale? En datos alegados, aquí arriba, se sodes un núcleo familiar dun único proxenitor, isto explicou todos os anos, a efectos das comisións, para ser un núcleo familiar dun único proxenitor, o único que habería que ter é empadronamento só co teu fillo ou filla, e a túa parella empadronada noutro sitio. Eso xa é un núcleo composto por un único proxenitor segundo a concilia. Quen queira entender, que entenda. Ser un núcleo dun único proxenitor permíteche pedir a comisión ata máis idade dos cativos, vale? Despois, a túa parella é docente, tens que marcar aquí e poñer o nome. Se estades, imaginadevos que como a min vades ter un fillo en novembro do 25, imaginade, entón tedes que indicar aquí se tedes un embarazo simple, xemelar ou trillizos, vale? E aquí á dereita poñer a data probable de parto, que lembrade que ten que ser anterior a marzo de 2027, vale? Imaginadevos pois, que fose en novembro, ou 15, veña. E xa digo, se non estades neste caso, pois isto borrádelo deixádelo en branco, vale? A maioría das persoas seguramente ides pedir a comisión, ou eu creo a maioría, por fillos que xa tedes, vale? Nese caso tedes que poñer os datos do vosso fillo aquí, vale? Se é tipo 1, pois aquí, se é tipo 2 tedes que cubrir 2, se é tipo 3, pois os 3 gocos, vale? Poñedes o nome, apelidos, segundo apelido, o DNI se o ten, pois se non o ten deixádolo en branco, vale? Non pasa nada, e a data de nacemento, vale? Eu vou non deixar así como o teño, que xa me recuperou do ano pasado, vale? Despois, en documentación que se presenta, a copia do libro de familia hai que entregala,
Aquí tamén outro aviso para a Consellería, podíades poñer aquí copia do libro de familia ou certificado literal de nacemento, porque a maioría da xente a día de hoxe, pois isto non o ten, ten a copia do certificado de nacemento, vale? Se tedes o informe de data probable anterior a marzo do ano que ven, teríades que marcar isto e subilo na sede, vale? Isto da dereita sería para autorizar a consulta, vale? Imaginadevos que entregastes o libro de familia, como teño eu posto aquí, no ano 2018. Bueno, pois indicádelo aquí. Se non vos acordades cando entregastes, imaginadevos que estades así e dicides, hostia, pero eu entreguei o libro de familia e non me acordo cando. Bueno, pois guardades isto. Bueno, dame un erro porque hai que marcar algo, entón vou marcar isto. Dades a guardar. Ides aquí a documentación, aquí vai vos aparecer cando presentastes o libro de familia. Entón vedes que eu presentei no 18, entón volvo para atrás e dígolle, a copia do libro de familia a min consultasma no procedemento que acaba en A, vale, eu aquí teño unha regla destas memotécnicas, se chama, bueno, porque temos comisións de conciliación e comisións de saúde, entón para saber cal é o A e cal é o B por orde alfabética, vai antes comisión de conciliación que comisión de saúde, polo tanto o A comisión de conciliación, o B, comisión de saúde, vale? Entón, eu entreguei o libro de familia nunha solicitude de comisión de conciliación no ano 18, vale? Así xa me consultarían o libro de familia. Lóxicamente, se o libro de familia cambiou, pois teño que subilo na sede. Deixo así en branco, subo na sede, vale? Entón, xa digo, eu imaginadavos que fose subir o libro de familia na sede, entón deixarío así, vale? Despois aquí abaixo, que vos dicía antes, consultanvos automáticamente o DNI, pero tamén o certificado de residencia, vale? Que é o que van ter como referencia eles para as túas peticións, vale? E despois, se tuvese resolución administrativa do grado de discapacidade ou do acollemento permanente, do preadoptivo, etc., pois teríades que marcar aquí e autorizar a consulta, vale? Unha vez que rematedes isto, pois dades a agardar. O de documentación xa o ensinei antes e non é nada. Hai moita xente que pensa que hai que subir aquí a documentación, pero a documentación súbese na sede. Entón, nada, imos a validación. E agora só nos queda enviar á sede electrónica a nosa petición. Agora aquí arriba vai vos aparecer unha mensaxe para ir á sede, pulsades nela, identificades vos na sede cos vosos datos, e aquí é onde teredes que chegar a documentación, vale? Por exemplo, eu puxen o do libro de familia, vedes, aquí sí que aparece copia literal de nacemento, vale? Ou copia do libro de familia. Entón aquí subiría o libro de familia, buscádelo no voso ordenador. Pois non sei, eu creo que teño aquí concilia. Imaginamos que fose isto, pois subides isto. Aquí sería o informe médico de data probable de parto se tedes un embarazo anterior a marzo de 2027, subídelo aquí, vale? E co resto de cousas, pois o mesmo, a documentación que vos corresponda, subídela. Unha vez que rematedes, paso seguinte, aquí podedes revisar todo o que chegastes, firmar e enviar, chegavos unha mensaxe ao móvil, poñedes o código aquí e presentado, vale? Isto se estades coa chave 365. Se estades con certificado digital, ides ter que asinalo con autofirma. Estas serían as de concilia, vale? Agora vou pasar ás de saúde, pero antes miro aí no chat a ver. E se alguén quere preguntar algo de conciliación, que pregunte agora. Hai algún listado de centros por módulos de FP? Mira, eu nesta mesma aplicación de Colemaps, se te vas, por exemplo, a isto que é un CIF e lle pulsas nesta I, aquí tes información, vale? Dos ciclos que hai. Isto está actualizado ao ano pasado, vale? Pero bueno, de todas maneiras, estás aquí para ver a oferta directamente na página web da Consellería, vale? E despois, por exemplo, se queredes ver nun CEIP os centros de xornada partida e todo iso, pois tamén está a información aquí pulsando no I, vale? Por exemplo, aquí vedes xornada única no CEIP Villaverde, vale? Que máis cousas? Se colles afíns, despois, cando colles o centro, tamén tens que marcar a pestaña afín? Sí. E non che fai falta duplicar a petición, vale? Porque cando pides con afín, xa pides primeiro sen afín e depois con afín. Non van antes as comisións por saúde propia que as concilias por fillos? Sí, é así.
Bueno, pasamos ás comisións de saúde logo, vale? Comisións de saúde. Bueno, no prazo xa non me vou deter porque é o mesmo exactamente que nas peticións de conciliación, vale? O prazo é o mesmo, de días hábiles, o mesmo que dixen antes. Se queredes ver prazos, calendario docente, calendario de centros, ides á miña página web, profesoradoleicia.com, e aí tedes toda a información, vale? Seguimos. Imos aló. Vale, a página de participación outra vez é a mesma, na que xa estábamos antes, vale? edu.xunta.gal/CADP, non ten ningunha ciencia. Documentación a presentar na de saúde propia. Bueno, aquí sempre hai moito conflicto porque hai moita xente que ve o de que aparece copia da resolución administrativa do recoñecemento do grado de discapacidade do persoal docente solicitante, entón aquí moita xente para de ler e xa di, ala, non podo pedir a comisión de saúde propia porque me piden un recoñecemento de discapacidade. Pero se seguides lendo, pon para aquelas circunstancias en que sexa de aplicación. Que significa isto? Que nunha comisión de saúde propia non é requisito o grau de discapacidade, vale? Se o tedes a maiores, pois achegádelo, se non, os informes médicos que teñades, vale? Seguimos. Nas de saúde por un familiar a cousa complícase un pouco, vale? Porque ademais dos informes médicos actualizados que teñen que ser do ano en curso, hai que entregar lóxicamente o libro de familia para o parentesco, o certificado de empadronamento colectivo, e aquí vou responder unha pregunta que fixastes antes no chat. A ver, pode haber algún caso no que non esteades empadronados colectivamente co familiar co que ides pedir a comisión, pero que non implique iso que non vos vai dar a comisión, vale? Poñovos algún exemplo que eu vin en primeira persoa, vale? Por exemplo, unha rapaza que vivía no mesmo edificio que seus pais, pero ela vivía no cuarto e seus pais no outro piso. Entón aí faz un escrito explicando, pois, no empadronamento colectivo non a perdemos xuntos, para que eu vivo no quinto, vive ela no primeiro, ou ao revés, xa non sei o que dixen antes. Entón achego os dous certificados de empadronamento, pois para demostralo, non che van poñer ningún problema. Ou incluso se vive na rúa de enfronte, na beira rúa de enfronte, vale? Ti vives aquí e teus pais a 500 metros, vale? Pois tamén che van dar. Iso sí, tens que facer un informe, un escrito, xustificando iso e chegar os certificados de empadronamento, vale? Con iso creo que respondo á pregunta que fixo antes, non me acordo can. E despois, a copia da resolución administrativa do grado de discapacidade aquí sí que é obrigatoria, pero non tela tampouco implica que non che dean, sobre todo cando é unha enfermidade que igual pola gravidade xa non necesita o recoñecemento do grado de discapacidade, vale? máis cousas. Isto comentaba alguén antes, vale? No da prioridade entre as comisións, vale? Entre as comisións propias e familiar de saúde, entre as dúas priman as propias sobre as de familiar, e estas dúas priman sobre as de conciliación, vale? Aquí ten en conta que tamén nestes últimos anos outro dos cambios que fixe a Consellería é poñer problemas a quen presenta unha comisión de saúde propia e unha comisión de saúde familiar. Entón, tendo en conta isto, eu o que vos recomendo é que presentedes, se estades neste caso, que presentedes primeiro a de familiar e de última, por se acaso, presentedes a propia, porque a propia dá máis beneficio. E que acheguedes un documento nas dúas, dicindo que, ou na última, dicindo que tamén achegaches ou tamén presentaches unha comisión de saúde por familiar. Vale? Espero terme explicado. E así entendo que se podría evitar este problema de que é que como só miramos a última, só vimos a propia, non vimos a de familiar. Vale? Entón, xa vos digo, eu faría iso, vale? Vale, aquí, igual que nas de concilia, non podemos pedir a parella comisión polo cativo, só pode un dos dous, pois aquí, nas de saúde, por un mesmo familiar, tamén só vai pedir, por norma xeral,
vai poder pedila un docente. Se sodes parella, polo familiar, polo pai dun, pois só vai poder pedila un, vale? Vale, máis cousas. Bueno, aquí o do radio de 20, eu creo que non teño que volver a insistir no que xa expliquei cando falei das comisións de conciliación, vale? Pero tede en conta que se facedes peticións a máis de 20 km, tedes que priorizar primeiro todas as do radio de 20 na orde que vos queirades, vale? Non hai que poñer primeiro que quede 1 km, a 2, a 5, a 10, non. Podes poñer primeiro que queda 10, despois o que vos quede a 1, despois a 19, o que queirades, vale? E se facedes só peticións no radio de 20, como se queredes facer só unha ou dúas, non hai problema, vale? Vale, aquí, igual que nas comisións de conciliación, hai centros dentro do radio de 20 que son de petición voluntaria, como poden ser as cárceres e papus, os centros ordinarios que dan adultos e os centros de xornada partida. Vale, igual que nas de conciliación. Vale, aquí igual que nas de conciliación, hai que participar, se tes destino definitivo e podes participar no concurso de traslados, tes que participar, e todo o que pides na comisión ten que estar pedido previamente no concurso de traslados, vale? Aquí non falo, non o dixen nas de conciliación, pero aquí non falo de xente que non poida participar no CGT, é dicir, se estás no teu primeiro ano de destino definitivo e non podes participar no CGT, non penses que por iso non vas poder pedir a comisión, vale? Si que podes, e non tes os requisitos de ter participado no CGT, porque non podías. Que é o nexo 2 da solicitude de saúde? Hoxe está me gustando o directo porque me ides adiantando cousas, para que así non me lembre, vale? Pero iso ímolo ver agora, cando simule a petición de saúde na páxina web da Consellería, aí vemos onde se saca o nexo 2. Que a verdade é que dá un pouco de traballo localizalo, pero cando vos lo explique xo ides a topar fácil, vale? Estou sudando como unha cochiña, entre o catarro que teño, que eu creo que xa debo ter fiebre. A ver, vou mirar, que teño o termómetro todo, porque digo, a ver se me vai dar un llullo en directo. Sería hostia, non? Bueno, de momento non teño fiebre. Teño os clines tamén aquí, teño de todo. Que estou jodido, estou a nada a nada de cancelar o directo. Pero digo, se o cancelo, igual mañá me poño peor. Quedaría sin facer, que tampouco pasaría nada, no, pero, bueno, xa que dixen que o ia facer, pois aquí estou. Despois, aquí, se lembrades antes, cando falei das comisións de conciliación, víamos que aparecían 60 km, é dicir, había que ter o teu destino definitivo a máis de 60 km do teu enderezo para poder pedir unha comisión de conciliación. No caso das comisións de saúde, a cousa é un pouco máis favorable para quen a pide, porque o destino ten que estar a 50 km, o sea, a máis de 50 km, vale? Aquí sempre digo o mesmo, se tedes o destino 47, 48, queredes pedir, pedidea, vale? O mesmo de antes, este requisito dos km non se exixe cando estamos nese tipo de centros que vedes aí, que son os mesmos da conciliación, vale? E lembrade que dos 50 km, os 60 km e os do 20 non vos están dicindo que só podedes pedir centros a 20, a 50 ou a 60. Non, iso é falso. Hai moita xente que o pensa, vale? Hai moita xente que me di, claro, que como podo pedir só centros a 20 km? Eu, non, ti podes pedir a máis de 20, pero se pides a máis de 20, tens que pedir todos os do radio de 20, pero nada máis, vale? Seguimos. Normalmente saúdo a xente que lle dades a seguir e tal, para falar no chat e tal, pero xe non podo, porque non sei por que non me están aparecendo os nomes de quen vos unides, vale? Porque fixen aí un cambio, moveuseme todo, entón, pois non vos podo saudar, pero dadevos por saudados e saudadas, vale? Isto xa o expliquei nas comisións de conciliación, vale? Para que me den unha comisión, primeiro ten que haber vacante nas peticións que eu faga. Vale, porque se eu só pido un par de centros e neses centros non hai vacante, pois non me van dar comisión porque non hai vacante, vale? Pero é que ademais, se és persoal interino ou sustituto, vou non dicir despacio como fixen nas comisións de conciliación, se és persoal sustituto ou interino, ten que haber tantas adxudicacións ao teu colectivo, que é o de interinos ou sustitutos, como posto ti teñas na lista. Que quere dicir isto? Que se ti estás nunha lista e esa persoa número 50, contando a todos os que teñas diante, esa 50, e no CADP hai 60 adxudicacións a interinos sustitutos, tes dereito á comisión. Pero se hai 40, non tes dereito, porque hai menos adxudicación que postos tes na lista. Vale?
Isto, ao principio, era unha das cousas que máis lle costaba entender á xente. Agora xa, eu penso que de tanto repetilo, a xente xa vai entendendo e quedándose con eso, e debe ser o primeiro ano despois de moitos que ninguén me di nada no chat, no sentido de que Pablo, non entendo o que estás dicindo. Como podemos consultar as vacantes? Non se publican vacantes do CADP, vale? E ademais ti pensa, mira, María Armesto, non se publican vacantes porque ti pensa, eu teño o meu destino na Escola de Idiomas de Lugo. Se eu pido unha comisión, o que vai pasar é que a min vanme dar outro centro e a miña vacante, digamos, da Escola de Idiomas de Lugo vai quedar po CXT. Pero claro, ninguén pode saber que vou pedir unha comisión. Iso non se publican as vacantes, vale? Bueno, isto é un exemplo un pouco cutre, pero para que entendades un dos motivos polo que non hai vacantes do CADP. En mestres hai un catálogo, aí, bueno, podes afinar un pouco máis, pero tampouco moito. Patri aí puxo ese posto sin ter en conta as renuncias. Pero non sei por que puxache eso, Patri, é como unha frase inacabada, non sei. Bueno, é o do posto, sí, o posto que estaba explicando das adxudicacións que ten que haber entre os sustitutos, vale. Seguimos. Bueno, o mesmo que nas comisións de conciliación, se che dan un destino no CADP en comisión de saúde, non vas poder permutalo. É dobre instancia, pois sabes o mesmo de antes. É dicir, se tes destino definitivo só participas agora na comisión e xa non participas no CADP. Seas provisional, seas interino, seas sustituto, faz unha dobre instancia de CADP porque participas agora e participas despois no prazo de xuño. Vale, isto xa o expliquei antes. E, por último, no caso das comisións de saúde, xa vos expliquei antes que unha comisión de conciliación pode pedir a alguén que aprobe as opos, pero unha comisión de saúde, non sei o que dixen, unha comisión de conciliación pode pedir a alguén que aprobe as opos, pero unha comisión de saúde, alguén que aprobe as opos non a pode pedir. Pero despois, en agosto, sempre hai un prazo de comisións para causas sobrevidas, vale? Pero as causas sobrevidas só son aquelas que tiveron lugar desde que pechou o prazo actual de petición de comisión. É dicir, se daqui a agosto a un familiar voso, que esperemos que non, lle pasa algo e vos podes pedir unha comisión, se foi despois de que pechase o prazo actual das comisións, que saibades que ides poder pedir unha comisión sobrevida, vale? Perdón polo que vou apagar o micro un momento porque me vou soar os mocos, vale? Entón vou apagar o micro. Aquí. Bueno, non sei se está apagado o micro siquiera. Está apagado o micro. Eu creo que non, pero apaguei. Vale, igual. Non foi tan ruidoso. Bueno, non sei se ao final sou eu ou non, que non sei se apagou o micro, pero é igual. Non foi tan ruidosa a cousa. Se che conceden a comisión de saúde, pode ser que che den un centro a media xornada. Nese caso, poderías rexeitala. A ver, os centros a media xornada non estás obrigado a pedilos. Entón, non cas que chos dean, non os pidas. Se dan 20 vacantes e teño posto 25 para 5 persoas, danlle noutras especialidades ou renuncias, saltarías a comisión. Sí. Esas descontan, para que me entendas. Se che axudican noutra... Está axudicada, ainda que sexa noutra especialidade, vale? E das renuncias agora mesmo non me acordo, non teño moi claro. Pero penso que se contan tamén, penso. Pero o de axudicarse noutra especialidade, eso seguro que sí. Bueno, volvemos á página web do CADP para agora pedir unha comisión de saúde. Empezo pola de saúde propia, que é un pouco máis fácil, vale? Para pedir unha comisión de saúde, identificades vos outra vez na página web do CADP, vale? E agora en solicitudes, escolledes aquí o voso corpo, a vosa especialidade e comisión de saúde do propio docente, vale? E comezar a solicitude. Aquí o mesmo de antes, se queredes cambiar algo dos datos persoais, pulsades aquí e podes cambiarlos sen problema, vale? Por exemplo, datos de enderezo, etcétera. Aquí, dependendo do teu colectivo, se as interino no sustituto, hai cousas que non vas ver, vale? Pero normalmente os datos profesionais aparecen,
dereitos preferentes, ninguén vai poñer nada aquí. Isto de datos de prelación, antigüidade no corpo, antigüidade no centro, se és interior sustituto non che vai aparecer, ou se aparece aparecerá sen cubrir. E o que si vos vai aparecer seguramente aquí unha columniña que a mí xa non me aparece de provincias, vale? Nisto insisto moito. Nunha comisión o esperable é facer peticións a centros e localidades e non ordenar as provincias, porque se ordenades as provincias está despedindo todos os centros e localidades desa provincia, vale? E se ordenades as 4, das 4 provincias, vale? Entón tede cuidado con iso. Despois, en preferencia de especialidade nas peticións, aquí seleccionades a vosa especialidade, vale? E acabo-me de acordar unha cousa, creo que se sodes do corpo de mestres ou mestras, cando iniciades a instancia só vos vai aparecer primaria, ainda que sexades de outra especialidade, pero despois aquí, en habilitacións, preferencia de especialidade, xa vos vai aparecer todo, vale? Pois a alguén lle pasa iso, que non se asuste. Especialidades afíns, digo o mesmo que antes, vale? Estades pedindo unha comisión de saúde por vos, vale? Entón, se a vosa condición vos permite dar unha materia afín a maiores que teríades que preparar e tal, etcétera, etcétera, pois podedes seleccionala aquí, vale? A min persoalmente, non sei, o das afíns nas comisións é unha decisión moi persoal, vale? Eu xa dixen a miña opinión, eu non a pedí no seu momento, cando pedín a comisión, porque consideraba que eu que quería no meu caso era unha comisión de conciliación, quería pasar o máximo tempo co meu cativo, e entón iso implicaba non ter que perder tempo preparando unha especialidade que non dominaría. Vale, por iso eu non marquei afíns. Vos sodes libres de marcalas, por Dios, non me fagades como aquela rapaza que se escribiu nas opos en Lugo porque eu na inscripción me escribía en Lugo. Vale, é que despois veo aquí, chegou tarde o exame, porque claro, non era de Lugo, non coñecía, vale? Por favor, non fagades iso. Vos se queredes pedir afíns, teles aí, podedes facelas sin ningún problema, vale? Eso sí, se aquí as poñedes, despois lembrádevos aquí nas peticións, que é o seguinte paso, de aquí marcar o cadradiño para facer as peticións con afín. E non fai falta duplicar, vale? Non tedes que duplicar nin afín nin itinerante. Só bilingüe, se fose o caso, vale? Para fazer as peticións, digo vos o mesmo que dixen nas comisións de conciliación. Ir á miña página web, abrir Colemaps, en Colemaps escoller o vosso enderezo, agora vou facer que vivo en Santiago, aquí no Ensanche, e que automáticamente vos ordene os vosos centros por distancia e ides copiando daqui os códigos, vale? Aquí son os de centro, aquí os de localidade. Copias o código de centro, mételo aquí, seleccionas o corpo, a especialidade, linguas estades habilitados para vacantes bilingües, isto si que o tedes que duplicar, e eu vou lle dar a afíns desta volta. Alguén me preguntou en primaria que non lle aparecía o das afíns ou non sei que non sei quanto, é que despois houve problemas no CDP porque había vacantes de primaria con afíns, etcétera, etcétera. Que tedes que facer? Aínda que non vos aparecen as afíns, marcalas aquí, márcalo aquí, vale? E vamos a engadir ao principio da lista, veña, aplicamos. Agora, como está ao principio da lista, vedes que está pendente de revisar. Se queredes que isto cambie, dades a agardar. E vedes que se agora o selecciono xa me aparece que estou pedindo IES Pontepedriña, vale? Se queredes facer cambios nas peticións, imaginadvos que queredes eliminar o número 2, pois marcádela, aquí a petición número 2, marcades debe eliminarse, aplicades, eliminouse, gardades e xa está, vale? Recomendo vos ir guardando pouco a pouco as vosas peticións para non perdelas. Unha vez que rematedes de pedir, datos alegados. Aquí é bastante sinxelo porque a maioría da xente soides entregar un informe médico actualizado, vale do médico de primaria, dos especialistas, se tedes dos dous, metedes os dous, iso como vos queirades, canta máis información mellor. Hai unha pregunta que me estades facendo. Todos os anos hai unha pregunta que me facedes moito. Entón, este ano a que máis me fixestes é Pablo, se eu teño tal, vanme dar a comisión de saúde? Eu sempre digo o mesmo. Iso decido unha comisión na que hai inspectores médicos, vale? Que deciden iso. Eu non son quen de dicirvos se vos van... Non son quen nin teño capacidade de saber se vos van admitir unha comisión, vale? Poñemos un exemplo moi claro.
eu estaba un día atendendo a unha rapaza que me dicía que tiña migrañas. E claro, eu non tiña nin pajolera idea dos síntomas dunha migraña. Eu entendía por migraña, na miña ignorancia, que che dói a cabeza, nada máis, vale? Entón, claro, eu cando me ven con iso, eu digo, preguntoume, tú crees que me dará? Eu, home, migraña... Pois non sei, eu dixen, eu non coñezo a ninguén que lle dese unha comisión por migraña, pero claro, iso non significa que non che poidan dar, significa que eu non coñezo a ninguén. Pero claro, despois empecéme a dicir que resulta que non podía conducir porque lle pasaba non sei que non sei que, entón dixen, hostia, pois é así, pois supoño que che darán, pero claro, eu non teño capacidade para dicir se xa van a dar ou non. E despois dali uns días, ven unha rapaza pedir unha comisión que o ano anterior ya deran por migrañas. E digo eu, hostia, pois mira, pois xa coñezo alguén que ten unha comisión por migrañas. Vale, pero claro, pode ser que unha persoa con migrañas teña determinado diagnóstico e non lle dean, e outra que teña un diagnóstico de outra maneira e si lle dean. Pero xa digo, presentádea, non perdedes nada, independentemente do que vos pode dicir eu ou calquera persoa. Presentádea, é gratis, joder. Vale, e despois aquí outro documento que a maioría da xente de saúde propia pois non ten este documento, pero só tedes o grau de discapacidade, pois marcádelo aquí e chegádelo na sede ou indicades aquí á dereita o ano no que o entregastes para que xa vos lo consulten, vale? E despois autorizades o consulta do DNI, que xa aparece aquí marcado automáticamente. E se a vosa resolución de grau de discapacidade non foi, foi expedida pola Xunta, pois marcádelo aquí tamén para que vos lo consulten, en vez de chegala aquí arriba se queredes, vale? E nada, gardades. Agora, simplemente en documentación, a mí non me aparece nada, pero se vos presentastes comisións de saúde en anos anteriores van vos aparecer por aquí, e serviría vos tamén de guía para saber o que podedes autorizar que vos consulten, vale? E despois, por último, quédanos validación, enviar á sede, ir á sede, identificarnos na sede, e aquí isto é para a Comisión de Saúde Familiar, así que nada, despois explicarei vos onde se saca o anexo 2 ese. Entón aquí teríamos que achegar o informe médico actualizado noso, vale? E o grau de discapacidade só tivésemos iría aquí, vale? E despois isto é das de familiar, isto é das de familiar e isto é das de familiar, vale? Entón sería simplemente, como máximo, esas dúas cousas que vos acabo de explicar. Paso seguinte, firmar e enviar, código no móvil ou con autofirma se estades con certificado digital, vale? Ahora cancelo, saio da sede, respondo as preguntas do chat e volvome para solicitudes porque nos queda só pedir a Comisión de Saúde por familiar, que é máis complexa, vale? Teño dúbida de pedir conciliación porque aínda que estea a 1 hora de camiño da casa teño bo horario, se collo cerca da casa o máis seguro que me toque de tarde, sendo a última hora na especialidade do centro. Poderías elixir horario? A ver, elixir horario podes, pero dentro da adscripción que che toque a ti, sabes? Vas elixir horario, pero en función do momento no que che toque elixir, sabes? Non por ter comisión tes preferencia para elixir, se me preguntas iso. Hai moita xente que o pensa. Ter unha comisión non dá dereito a elección horaria, O ano pasado escoitei que denegaran unha comisión por falta de documentación de especialistas. Foi así? Eu non teño constancia diso. De feito, aí biches claramente que di informe de especialista e ou informe de atención primaria, que o pon primeiro, e ou especialista. Eu non teño constancia. Pero, bueno, se tedes posibilidade de ter o de atención primaria ou de especialista, pois moito mellor, non? Entendo. Creo que xa o contestaches. Seguramente, se non neste ano, en algún outro seguro. A ver, creo que xa o contestaches. Se poño a fin falta duplicar as peticións? Non. Contestei non neste directo. Non fai falta duplicar. Xa se pide primeiro sen a fin e despois con a fin. Na mesma petición ou pedir con a fin.
Se pide comisión por saúde propia, hai unha listaxe provisoria antes da definitiva que imagino que onde pode renunciar se xa non a quero. Sí, pode renunciar incluso cando sae o CADP, pode renunciar á comisión e seguir participando pola ordinaria. E cando sae a concesión provisional, aí tamén pode renunciar se quere. Perdón que isto escribo que lle presta. Boas, se non ten informe médico, pois teño vez para solicitala do día 8. Podo achegala despois? Home, eu intentaría conseguir os informes antes, que sexa como sexa, pero se o que che queda é iso, pois sí, vas a ir excluída na provisional por non achegar informes, terás que achegalos despois. Pode ir en cada unha das pestanas varios documentos e informes médicos. A ver, ti nun PDF, se tes varios informes médicos e na sede só podes achegar o informe médico nun lugar, o que tens que facer é unir os PDFs. Se non sabedes como unir os PDFs, hai unha páxina para unir PDFs. Eu sempre uso esta. Bueno, eu teño o programa de unir PDF, o Adobe Premiere, ou non me acordo como se chama, pero hai esta páxina que uso ás veces tamén, que aquí permite vos unir PDFs. I love PDF. Vale, aquí unes PDFs. Se tes varios informes médicos, imagínate que foran estes PDFs que son os informes médicos, pois unes os 3 PDFs, bueno, puxen 4. Unir PDF e xa os descarga unidos, o sea, é moi sinxelo. E así meterías todo na sede nun único documento PDF. Joder, vou vos empezar a cobrar, porque isto é onde ensiño vos aquí a unir PDFs, a comisión, joder. Vamos a ver. Xa me perdín, xa non sei onde estaba. Pechei a páxina, o que fixen? Non, estaba contestando as preguntas no chat. Mi madriña va empanada. Cando se sabe máis ou menos se che conceden a comisión? Pois non me lembro, pero ponlle que tardarán tempo en sair as concesións, Eso é o que fago sempre, agora non vou facer porque senón perdería moito tempo, pero cando me preguntades algo así, polo WhatsApp, o que fago é mirar a miña canle de Telegram. Se na miña canle de Telegram buscas Comisión de Conciliación ou Comisión de Saúde, seguro que vas a topar a cando saíron o ano pasado. Veña, vámoslo facer, ala. Mira, a miña canle de Telegram é esta. Entón, se aquí buscas comisión, vou buscar comisións non máis. Sobre vidas, mira, por exemplo, bueno, isto é do 24, vale, que é o que atopei agora buscando. Pero no 2024 as comisións de conciliación, as admitidas e excluídas, saíron, isto que día é? O 11 de xuño. É dicir, tarda, vale. Máis cousas. Vou solicitar a Comisión de Saúde. Tamén podo solicitar a de conciliación. Aí non debería haber problema. Son dos procedementos distintos. Entendo que... Digo non debería haber problema porque expliquei antes que se pides unha de saúde e unha propia, que presentes primeiro a de saúde e despois a propia, que che dá máis privilexios, digamos, máis dereitos, porque van antes. E que achegues na última un documento dicindo que, ademais da propia, presentaches tamén unha comisión de familiar, porque o ano pasado houve xente que presentou as dúas e o que lle pasou foi que a conselleira lle dixo que solo viran a última, vale? Que non viran as dúas. Vale, imos coas de saúde. Coas de saúde dun familiar, vale? Isto é outra vez o mesmo, pero agora aquí cambiades e poñedes familiar dun docente, vale? Aquí vou ir moi rápido porque a maioría de cousas son repetidas. Isto nas comisións de saúde propia xa expliquei. Isto tamén, isto tamén, isto tamén, isto tamén, isto tamén. Entón aquí sería guardar, vale? Está explicado nas de saúde propia. En peticións xa tampouco me vou parar. Xa vos expliquei que vos recomendo facer as peticións co aplicativo da miña página web Colemaps, vale? E unha vez que rematedes as peticións, dades a agardar, vale? E agora, aquí en datos alegados, onde ven o chollo destas comisións de familiar, vale? Primeiro, o anexo 2 é obrigatorio, tendo que cubrir o familiar e firmalo, asinalo, vale? Ou, poñeré aquí abaixo un representante do familiar que vos asina o documento, como que irades, vale?
A maioría da xente falsifica a firma do familiar, xa vos lo digo eu, vale? É o informe médico actualizado, igual que no caso das propias, iso tamén o tedes que marcar, vale? Tamén tedes que marcar a certificación ou copia do libro de familia para justificar o parentesco, e tamén o certificado de empadronamento colectivo, vale? Que tedes que achegar. E a copia da resolución do grado de discapacidade, que tamén aquí é obrigatoria, aínda que xa expliquei que pode haber casos nos que pola propia enfermidade non se necesita unha discapacidade porque xa a enfermidade, pois, vale, xa se sobreentende, vale? Entón, aínda que non teñades ese documento, podedes presentala igual. Despois, isto da dereita de órgano, procedemento e ano, vale? Isto daqui de órgano, procedemento, ano, é para indicar a Consellería, pois, o órgano que sería sempre a Subdirección Xeral, o procedemento que nas de saúde é sempre o B, e aquí o ano no que xa entregastes a documentación para que vos la consulten. Se entregaste xa o ano pasado o libro de familia e non cambiou, pois actualizadeo, ou digo autorizadeo. Eu aquí sempre recomendo, a pesar de que acabo de dicir isto, eu sempre recomendo que non marquedes nada aquí e que acheguedes todo na sede outra vez. Vale? Que acheguedes todo deste ano. Todo outra vez. Bueno, o libro de familia, lógicamente, se non cambiou, pois vale o mesmo, vale? Por eso puxen este exemplo. Pero eu achegaría todo outra vez. E despois, autorizar que vos consulten o DNI, e aquí tedes que poñer o nome da persoa familiar. Sempre poño o meu pai. Este ano vou poñer a miña mãe, veña. E o DNI, pois eu vou non inventar. E dades a agardar, vale? Aquí podedes poñer, se alguén quere asinar polo familiar, pois poñedes aquí o representante, vale? Pero, bueno, xa digo, a milla de xente asina polo familiar e listo. Ou asina o familiar, vale? Se pode. Vale, e xa estaría, vale? E agora, en documentación, aquí vedes que no meu caso non aparece nada. Vos podevos aparecer aquí documentación que achegarades outro ano. Eso serve vos de guía, pois despois, no apartado este que viades aquí, pois autorizar o ano de consulta, vale? Pero xa digo, eu volvería a subir todo. E agora imos en validación, vale? Aquí en validación é onde se descarga o anexo 2, vale? Que hai moita xente que se lía porque non sabe onde está. Está aquí ao final en validación, entón descargádelo. E este documento que eu acabo de descargar no meu ordenador e que non sei onde carallo me foi. Non, porque vai ao buzón de informes ou que? Sí. Vale, perdón, vai ao buzón de informes, vale? Entón ides ao buzón de informes e aquí tedes o anexo 2, vale? É este documento. Descargádelo, cubrídelo ou que o cubra o familiar e que o asine, vale? Porque é para consultar os datos do familiar, vale? Unha vez que descargastes o anexo ou cubristes, enviades á sede electrónica e agora é o mesmo de antes, vale? Ides á sede electrónica pulsando aquí, identificades vos co método que vos queirades. E aquí tedes que achegar o anexo 2, non vos olvidedes, que é tamén un erro frecuente, olvidarse do anexo 2, vale? Hai que achegalo, non só cubrilo, hai que achegalo aquí. Despois, bueno, eu vou facer como se estuvera achegando estas cousas, vale? Que me está vacilando isto? En serio? Bueno, a ver se nos pasa como a mí. A ver, comisión, saúde... Vale, imaginamos que fora isto, vale? O anexo 2. O informe do médico actualizado deste ano, tamén o teño que achegar. Isto nada, porque isto é das de saúde propia, vale? Grado de discapacidade do persoal docente solicitante, isto é das de saúde propia, aquí nada. O libro de familia tamén o teño que achegar, así que vou dar aquí para achegar o libro de familia. Bueno, estou achegando cousas 8, O certificado de empadronamento colectivo tamén. Lembrade que do certificado de empadronamento colectivo xa expliquei algo que é que se ti vives no mesmo edificio que o teu familiar e apareces empadronados en distintos sitios, pois iso poderías argumentar, vale? Que no empadronamento colectivo que non aparecedes, que simplemente achegas os dous padróns das dúas persoas porque vivides no mesmo edificio ou no edificio de enfronte, vale? E despois tamén ten en conta que se no padrón colectivo, isto non dixen antes, é importante, se no padrón colectivo aparecedes varias persoas, ademais de ti e o familiar polo que pides a comisión, esas varias persoas que aparecen van ter que xustificar de alguma maneira que non se ocupan do doente, vale? Perdón. Dios, iba a estornudar, pero quedou aí a cousa. Vale,
E despois, o grau de discapacidade superior ao 65%, igual ou superior, vale? Que eu vou achegar, pois, esta imaxe. Vale? Unha vez que teñades achegada toda a documentación, paso seguinte, e aquí podedes revisar todo o que achegastes. Eu non vou revisar porque acheguei cousas que non son os documentos oficiais, pero bueno. E firmar e enviar, chega vos o código se estades coa chave 365, poñedelo aquí, dades a continuar e xa estaría presentada, vale? E se entrastes co certificado, pois tedes que asinar con autofirma, vale? Lembradevos de presentala na sede, vale? Que hai moita xente que queda neste paso, dadelle a continuar, teñenvos que aparecer aquí o xustificante e a solicitude de presentación, etc. Vale? E despois, se queredes comprobar que está ben presentado, ides á vosa área privada, pechades estes avisos que vos van saindo, e aquí en expedientes ten que estar aquí de último o que acabades de presentar.